A alma foi quen de abrir a crevada porta da caixa do correo e diante da súa face amosouse un sobre discreto, non moi grande, cunha liña manuscrita no seu lombo que chamaba por ela: Alma Vicuña do Ermo. Non levaba franqueo postal, este feito non fixo máis que incrementar en moitos graus o estado nervioso, revelado por unhas mans trémulas que entraron no oco e tiraron o sobre. Mirouno con ledicia e sorriu. Lobo, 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 gran agardador, paciente, meu amigo, canciño de ouro, mira o que hai aquí, un prezado tesouro. A alma considerou o sobre de tal magnitude que instou ao can a que fose comezando o proceso fisiolóxico il só. Abriu a porta do portal sen deixar de apertar o sobre nos seus dedos imprecisos e Lobo non o pensou moito. Aquelaba o algo o feito de que súa ama non se amosase como noutras ocasións, senón que se dese a ver como unha das adolescentes coas que traballaba, como unha nube de felicidade pasadía, pero non era abondo, pois súa vexiga e esfínter agardaran longo atado no pasamán. Fuxiu a liberdade sen mirar atrás. Guau, guau. A muller quedou soa, fitando o sobre, abandonada a el, escudriñando a face e mailo en vés. Achegou unhas foxas nasais e inspirou. Cheiraba como o papel barato dun libro de aventuras reeditado para un quiosco, como o papel dun xornal cheo de novas esperanzadoras ou como unha novela nova, inédita, que narrara a súa vida futura, que prologara os anos vindeiros. Abriu-no a modo, sen esgazar o papel, tentando só despegar a lapela para conservar en todo intre aquela misiva da súa redención. Tirou do sobre un papel dobrado en 4 partes, guindou o sobre nun dos petos do chándal e comezou a desdoblar o prego coa parsimonia axitada dun mal reloxeiro. Había tan só dúas palabras que atenuaron o seu ritmo cardíaco e que asumiron nunha sorte de hipnose desacougante, da que espertou de sócato coa freada horrible dun vehículo. Lobo deu o último ouveo. Ámote, Cosme.